Ola, bos días! Hoxe imos falarvos do noso top 3 de cancións galegas. Nel imos puntuar as cancións de menor a maior. Esperemos que vos guste. Bueno, con un punto temos a canción de cultura crítica do grupo Nao, que está composto por Pablo Jasper, Amos Varela, Gustavo Brea e Antón Torroncho. Son un grupo da estrada e as súas cancións caracterízanse polo compromiso político e a crítica social. A verdade é que foi unha canción de rock, nunca pensei que me fora a gustar unha canción de rock, o que me gustou é que ten moi bo ritmo e aparte fala da crítica social galega. Vamos vos poñer agora un trozo. Trátanos como tratan as aldeas, o cachedos de fora non os regateas. Rimas incendiarias, non pirómanas, toma xa leis autoritarias, sociedade autómata. Cultura de base, deixa que arrase, guau, Castelo rimando nunha base. Sube isto a tope que vas ver, son da rúa rimando co Jasper. Buscábamos forza pola beira, viñeron hasta en Xugueiras. Cada un conta según vai a feira, e o que nos conta o goberno xa cheira. Hoxe danzamos na calor, erguendo xuntas unha voz. Toda cultura propia e libre. A menor puntuación cun 1 é para Non é verán de Estrela Damm, de ZR, composto por Miguel, Pedro e Juan, un grupo da Coruña formado no 2015. A canción gustoume porque ten un bo ritmo e un rap moi pegadizo. Agora vou vos poñer un trozo da canción. Protesta, que xa chega o trebón, que non te pille vendo a televisión. Danos hoxe un xoco de especulación, outro desaloxo, outra ocupación. Quitarnos as nubes, lembranzas e soños, volta a rutina, non quero máis choro. Cuidarnos, vivirmos en pensar no como, seremos apertas que agardes de outono. Balcóns e turistas, moi ben non casar, seis un paxaro ou é un avión. Pronuncia Sanjenjo con aires da castellana, vas ir directinho un reloj en Benidorm. Non é verán de Estrella Damm, é o verán do working class. Cogimos forzas todo o ano, para estropear ese verán. Non é verán de Estrella Damm. Con 3 puntos temos a canción de Figa das Tanxugueiras. Estas son un grupo de 3 mulleres composto por Aida, Olaya e Sabela. Estas dúas últimas son irmás. Figa é un nome que fai referencia ao mítico amuleto contra o mal de ollo. O que máis me gustou desta canción, aparte de que ten un ritmo espléndido, foi o videoclip, que vai acompañado dunha chea de elementos simbólicos da cultura popular galega, como son sombreiros, os panos, a flor da xesta, e tamén simulan unha caza de meigas. No vídeo vese un conxunto de homes que corren detrás das tanxugueiras que fan de meigas e queren queimar na fogueira, como é unha lenda popular e era algo moi típico antes, deixámosvos con un trozo da canción. Nunca cuspas cara arriba, que todo ten de caer, para falar faltas doutros, ningunha entía de haber. Marmura sempre de min, marmuras de min e doutros, no inferno tes unha cama, para te deitar un pouco. Atende do teu primeiro que nunca se perdeu ninguén, perdese por marmurar, da vida de cada quen, perdese por marmurar. Con 3 puntos temos a canción Voz da Resistencia, do grupo Son da Rúa, composto por Hugo e Álex. Son da provincia de Pontevedra, participaron con Nao e as Tanxugueiras. A canción fálase dunha crítica política a España, facendo referencia a Flandes con España. Gustoume porque fala da rebelión e da censura de expresión. Agora vou vos poñer un pequeno trozo da canción. Quixeron censurarnos pero non tiveron sorte, nacimos berrando e berraremos até a morte. Polo Pablo, por Baltónica a insurgencia, polas presas deste estado en resistencia, pola loita obreira contra quen silencia, pola liberdade dos povos independencia. Franquistas actúan libres polas rúas, nunca pasa nada. Que matou a Jimmy estaría no trullo se fora dos meus camaradas. España non é reformable, compai, por moito que mude de caras. Nin
que para. Check, para. E para finalizar, con 5 puntos, temos ao dúo Paramo Pictures, composto por Daniel Moreiras e Iván Capón. E son coñecidos por facer parodias en galego de cancións famosas, como por exemplo, neste caso, a canción de Alcoholitos, que é unha parodia da canción de Despacito de Luis Fonsi e Daddy Yankee. E nesta canción, que está ambientada nunha finca de Alcoholitos, coméntase a realidade do rural galego, a plantación de alcoholitos en vez de especies autóctonas como son castiñeiros, carballos, etc. Vese dúas visións como é a de Ramón e a de Berto, que son dúas persoas que están como facendo unha pelexa, batallando sobre un que quere poñer alcoholitos e outro que non nos quere. Deixámosvos con un anaco da canción. Ramón. Sí, xa me enteré que te andabas buscándome. Parincho unha vaca, o que pasou? Non ten nada que ver con ningún animal. É pola xestión do monte comunal. Non quedan carballos nin ningún castiro. Oh yeah. Iso ben yo sei eu que non van quedar. O que non sei é por que o tomas a mal. Imos poñer todo o monte a alcoholitos. Eucaliptos. Eu non quero ver no monte eucaliptos, que non son da terra, gustanme os castiros, que dan a leña que mellor quita o frío. Alcoholitos, non é mellor madeira ca dos alcoholitos. Hombres que medran pronto e son ben bonitos. Déxate de historias, pensa nos cartiños. E por último, con 5 puntos, temos a canción Cedeira, de Guadi Galego e Iván Ferreiro. Os dous xuntáronse para compoñer esta canción dedicada a Cedeira, a súa terra. A canción gustoume moito porque é suave e sinxela e expresa moi ben os sentimentos. A continuación vou vos poñer un trozo da canción para que os coitedes. E nos en silencio escoitando este noso son. Imos tan xuntiñas pola beira da canción. Prenden candeas, rompen as ondas. Imos devagar, paseando en plural. Calma serena, que me arena e o mar. Bueno, e ata aquí o vídeo de hoxe. Gracias por escoitarnos. ¡Rematamos!